estamos realmente felices de estar aquí con Suso de Toro e con Federico Pérez. Ten un nome así moi común, pero cando tedes na súa página fixademos cal é o seu correo electrónico, porque non podemos decirlo por tanta, pero aí tacha con todo e xa deixa de ser alguén totalmente común para ser outra cosa. Pois diría que estamos totalmente felices que Antón Porteiro, que hoxe está moi cansado e non se sente conforta para presentar, pois Antón Porteiro falou con Suso en un momento determinado acerca de que iba a sacar un libro, de que ese libro iba a pasar a escenas e de que non lle importaría que o Ateneo tivera justamente esa primicia, tuviera unha especie de preestrela de esa obra. Entón, por esa razón están aquí Suso e Federico. A obra, como veredes, son unha serie de relatos, son uns relatos que teñen, como muitas outras obras de Suso de Toro, muitísimo validade. Entón, cando estamos lendo, realmente estamos escoitando casi o que está dicindo, non? É como si o escoitáramos máis que lelo. Bueno, non vos falo das obras porque xa veredes por aí, pero si decir unha pincelada de Suso de Toro, non temos máis que decir que é un dos escritores deste país, uns escritores de referencia, pero aparte de escritor de narrativa, polo que ten un premio nacional, polo que ten premios da crítica tanto a nivel español como a nivel galego, todos os premios que vos podades imaginar a nivel galego, que en narrativa escribe para adultos, escribe para xóvenes, realmente sempre con moito éxito, tanto nun xénero como noutro, que ademais disso escribe teatro, escribe guións de cine ou de series de televisión, e polo tanto é normal que as súas obras pasen no teatro ou pasen no cine, como pasou con 13 balaradas ou con Tic-Tac. Eu uso decir que, aparte de escritor, que é un intelectual comprometido, como lle toca ser os intelectuais, e que por esa razón tamén sufreu as consecuencias que ten justamente ser comprometido en calquer lugar, pero moito máis neste país. Desde o 2010, el volveu ao ensino e temos que decir que os que somos docentes e que somos docentes do ensino público estamos realmente fachendosos de que Suso de Toro sexa outra vez profesor de ensino medio de un instituto de Santiago, dun instituto público de Santiago. Temos que ese luxo poucas veces, si se dá, e realmente hai que facelo visible cando se dá, porque en outros sitios non está Suso de Toro. A súa obra foi e é estudiada en moitas universidades internacionais, en universidades de Europa, en universidades americanas, e podemos decirvos que un día nos encontramos aquí, Antón e Maisel con Suso, cando quería volver ao ensino, que non tiña papéis para demostrar o seu currículo. Depois de ter pasado por Harvard, por Berkeley, non sei cantas universidades, non se lle ocurrira a pedir en ninguna universidade un papel de conforme pasar por aí. Por lo tanto, fixadevos con que persona estades aquí. Pero bueno, podríamos decir moitas máis cousas de Suso, pero non imos decirlas, xa vos a sabedes. De Federico Pérez, decir que é un desos actores e unha destas personas desa xeración que naceu fora, que é fillo de migración, e que nos encanta recuperarla ademais como licenciado en Filoloxía Galega. Gracias a esa licenciatura en Filoloxía Galega aparecerá no seu currículum, por exemplo, como corrector lingüístico de series como Mareas Vivas, el tamén guionista, e aparte disso é actor de cine, con Mar Adentro, por exemplo, tamén Mar Adentro, actor de series de televisión, e a última de Era Visto, el dice, si o conocemos por eso, pues decémoslo pouco, pero a mí pareceme que é unha desas series que realmente nos encanta, a muita xente da que está aquí, a muita xente da que está fora, non? Como esas pequenas series coas que seguimos na ría, que tamén nos fai moita falta. E aparte disso, traballa en teatro, en el Florido Pensi, por exemplo. E nada máis que darle esa palabra para que nos deleite. Moitas gracias a todos. Pase. Hola, bo día. Bo día, pase. Ajá. Así que este é o despacho onde traballa. Non lle vexo diplomas enmarcados, non debería telos á vista. O neno desa fotografía é vostede, non sei? Esa entón debe de ser a súa nai. A miña vida persoal non entra no noso trato, non ten nada a ver co que facemos aquí, vostede máis eu. Mire, e logo esa colección de estilográficas, falta unha. Tamén é un asunto persoal. Xa. Como ten aí esas fotos, pois eu non pode evitar velas. Teño o costume de reparar nas cousas, desculpe. Non nos temos visto antes. A súa cara faiseme familiar. Non, creo que non.
Ainda que tamén vostede me é familiar. Dígame, que teño que facer? Póñase cómodo, pero faga favor, deixe estar esa figura. É o premio da Asociación Internacional da Psicoanálise. Non cheira un pouco cerrado aquí? Respira mal. Quere que abra a xanela e ventile un pouco? Non que entre fresco. E non pensou en comprar un deses ambientadores de aire. Hainos con recendo a lilas, a limón. Vai ser mellor que sente aí nesa poltrona, sente. Mira unha cousa, fai prezo único. Cobra sempre o mesmo, é que me parece un pouco caro. Deixa. E logo non será ben que me deite no sofá, non está aí para iso. Como prefira, se quere esticarse no sofá, fágalo. Agora que se prefire estar sentado, pois sente. Eu quero facer o que sexa máis axeitado. Deitarse non é o máis propio. Sempre veo na televisión que se deitan. Non hai unha regra estrita. Trátase de estarmos cómodos. Vostede, máis eu. Así que aquí somos dous iguais. Non exactamente. É vostede quen quixo vir onde a min. E son eu quen o recibo no meu gabinete. Xa. Daquela vostede é o da casa, eu son un intruso. Aquí non hai intrusos. Aínda que este día pasado entrou aquí alguén. Entraron sen forzar a porta. E deu vostede parte da policía? Non levaron nada importante. Remexeron un pouco. Faltou únicamente unha estilográfica, esa que falta aí. E total, non serve de nada denunciar. E logo sei que non fía da policía. Deixemos estar iso. Vostede non é un intruso ningún. Mentres dura a sesión, máis ben é un hóspede meu. De maneira que este é a súa casa e aquí manda vostede. Digamos que eu dirixo as sesións, conduzo a terapia. Ese é o trato que establecemos desde este momento. Parécelle? Parece. Comprendo, alguén ten que mandar. Daquela vou me deitar no sofá e vostede vai a me preguntando. Mire, non pense que lle vou ir facendo preguntas que teña que responder. Isto non é un exame. Póñese cómodo e descanse. Como vostede mande. E non lle parecerá mal que revire un pouco o sofá. É que non me sinto cómodo así. Por que non se sente cómodo? Manías. Nunca me sento onde teño unha porta detrás. Póñome nervioso. Semella que o veñan seguindo. Non se preocupe, que a consulta é un lugar tranquilo. Aquí está seguro. Gusta de controlar o espazo. Nunca se está seguro en ningures. Só os mortos están a seguro. Xa ve como cando menos un espera, van e entranlle na casa. Como queira, non lle vou discutir. Imos ao noso. Veña logo, moga un pouco o sofá, teña cuidado e non o arrastre. Axúdolle eu. Non vayamos deixar marcas no parquet. Así está ben? Ben, así mellor. Xa está máis do seu gusto? Imos ver antes de nada. Dígame o seu nome e apelidos. Non ve como me está a facer preguntas. Non poñes a cara, home, non poñes a cara, nada máis constato un feito. Antes dixo que non me había facer preguntas, é que isto non era un exame. E para que queres saber? Ten iso importancia? É o protocolo que seguimos. Teño que abrir unha ficha. Ten a importancia que ten, nin máis, nin menos. Entón, se lle digo o meu nome, sabrá quen son. Saberei os seus apelidos. Saber quen é vostede pode que sexa o resultado do noso traballo da análise. Preciso algúns datos, xa llo dixen. A cada paciente abro unha ficha na que vou facendo os apuntamentos do caso analizado. Non, se xa entendo, o da ficha. Xa entende. Porén, vexo que lle custa dicirme. E vostede está seguro de que quere que fagamos isto, a análise? E logo parecelle que se non quixese había estar aquí. Entón non lle gusta dicir o seu nome. É iso, non? Sei que non gusta del, ou non gusta dos seus apelidos. Non é iso. Son nomes e apelidos como os de calquera. Ou é que teme ou non lle gusta que os demais saiban quen é. Nada, non lle dei importancia. Non me gusta, simplemente. Pensei que aquí podería falar en confianza. E pode. Debe sentirse en confianza para que funcione a terapia. É que eu fixera má idea de que falando desde o anonimato me había sentir máis cómodo. Daquela vostede precisa os meus datos para empezar esta primeira sesión. Vixo que non é algo intrascendente. Vixo que lle dá importancia a iso. Xa lle dixen que ten a importancia que ten, nin máis nin menos. Non me está a contestar. Non son eu o que ten que contestar. Pois é trascendente. Estaba a parecer importante agora. Paréceme significativa esa renuencia súa a dar os seus sinais de vida. É evidente que se imos comezar o tratamento son necesarios. Estou obrigado a abrir unha ficha. De acordo, non imos discutir por iso. Vostede é o que sabe como son as cousas aquí. Permítame a ficha que ya cubro. A ver, permítame a súa estilográfica, que non trouxe un bolígrafo. Como prefira, aí até. Cubra. Pois daquela, aí queda. Vai, xa está.
Escribe moi ben esta estilográfica. Vostede preguntoume nome e apelidos, e eu preguntei que para que é. É certo. Mas agora aí os están. Non ten importancia, aí quedan escritos logo. Se ten importancia ou non, non yo sei dicir. Pasamos a outra cousa. Ou quero comezar por aí. Quero saber algo máis. Ten familia? Fillos? E quere saberlo todo agora. Non será mellor que vayamos falando e logo vostede xa vai adivinhando as cousas. Eu non lle son adiviño, só podo saber o que vostede me conte. Eso son eu, quen sabe todas as cousas para que lles vou contar. Non sei para que ten aberta unha consulta destes. Devo entender entón que non ten familia. A ver, voulle contestar. Como ter familia teño. Hai parentes. Mais non nos levamos. Por agora, así están as cousas. Hase de ver no futuro. Fillos? Debo anotar algún fillo na ficha? É importante. Fillos meus non. Depende. Nunca quixen ter, sempre me botei para atrás. Se tes un fillo sempre che pode morrer. Quere dicir que lle morreu un fillo? A mí non. Escriba, poña aí que teño un fillo ao meu cargo. Estamos ben. Que poñen? Un fillo ao seu cargo. Poña. Idade? A do fillo? É máis novo que a mí. Xa. Uns 3 anos máis novo. Vexo que non é fillo natural. Avancemos logo. Quere que empecemos por algunha cousa? Non sei como fan vostedes. Non sei quen manda aquí. Non insista, non manda ninguén. Porén, insisto, eu debo dirixilo ou axudalo a que vostede mesmo se dirixa onde realmente quere ir. Di que non manda ninguén. Daquela é que manda vostede. Ben, está ben saber as normas as que hai que terse. Hai que ter normas en calquera cousa. É que é a primeira vez que fago unha cousa así, sabe? Nunca me fixo falta. Agora tampouco é que estea necesitado disto. O que ocorre é que pensei que me podía axudar. Daquela, prefire que non falemos desa súa renuencia a dar o seu nome e apelidos. Non, tanto me ten, como prefira. Se lle dei o meu nome e os apelidos, non hai problema. Xa ve? Mas eses nomes non significan nada. Que quere dicir con iso de que non significan nada? Pensa vostede que o nome e os apelidos significan algunha cousa especial? Que son algo especial e importante para as demais persoas? Estou por coller a marchar. Quero dicir que non entendo o que estamos a facer. Que sei que vostede é quen entende aquí, non me discuto. Mas... Moi ben, sigamos logo. De que quería que falásemos? Logo vostede desexa que os seus apelidos signifiquen algo particular? O que ocorre é que non vexo eu que por aí vayamos a ningures. Quero dicir que iso non ten nada que ver co que me ocorre. Tamén teño que preguntar pola profesión a que se dedica, mas podo agardar o próximo día. Dígame exactamente o que lle preocupa. Cando acordamos a hora da súa primeira visita, díxome por teléfono, leo o apuntamento que fixen das súas palabras, molestias nerviosas, problemas para dormir, que desde hai un tempo non dorme. De que tempo estamos a falar exactamente? Semanas? Algúns meses? Mais ben anos. Anos, máis ben. Non lle sei dicir cando comecei a non dormir. Iso é, veño buscar polo sono. Imagino que terá tratado xa antes ese problema con algún médico. Comentei algunha vez. Pastillas, xa sabe. Xa me fixen a dormiñar apenas un par de horas. Evidentemente hai aí un trastorno. Quere dicir que estou trastornado. Non deixen iso, non sexa susceptible. Só me refiro a un trastorno do sono que non é frecuente. É vostede moi susceptible. E será grave o que eu teño? Depende. En principio non. Nun grau extremo pode conducir a delirios e mesmo a un colapso, mas eu vexo ben a vostede. Fálame entón dese problema co sono. A que pensa vostede que se debe? Deus do sono. 6 letras. Morfeo. Morfeo tenme abandonado. Se soubese o remedio xa non viña aquí a consultar. O que eu quero é un remedio. O remedio, se damos del, pode que estea na súa man, na miña non. Eu só podo acompañalo na procura dese remedio. Así que vostede vai de acompañante, e vai de conducir. Supoño que se lle dá ben conducir a xente. Non entendo ben o que quere dicir. De alguma maneira ese é o meu traballo. Conducir ao analizando cara adentro, cara abaixo de si, como Orfeo. Ese é outro deus grego. Tamén aparece de outra maneira. Fillo do deus Apolo, 5 letras. Que fixo ese Orfeo? Por que era famoso que sae agora nos encruciñados? Era o mellor músico e baixou aos infernos. Baixou ao inferno, é certo.
Tamén aparece así, músico que baixou ao inferno, 5 letras. Así que vostede me vai acompañar ao meu inferno, non é? Realmente debe ser vostede quen vai ao centro de sí. Eu só podo ser testemunha e un guía, como Virxilio. Vexe ben que vostede sabe tamén de literatura. 7 letras, autor da Eneida. Efectivamente. Será ben que deixemos a literatura e comecemos a sesión. Estou a ver que se vai do camiño constantemente e que se comporta como se fose vostede o analista. Trátase de coñecer os aspectos pertinentes da súa vida, non da miña. E advirto tamén unha reticencia súa cara a min. Se non fía a min, non ten sentido seguir. Non é posible o proceso do tratamento. Segundo di vostede, basta con que eu teña forza para procurar o remedio. Eu xa vin aquí, xa dei o primeiro paso, non é? Supoño que sí, iso parece. Non acabo de velo. Vayamos logo por esa perda do sono. Se lhe digo a verdade, últimamente entroume medo tamén a perder a memoria. Esquezo cousas. E quixen vir onde vostede antes de que fose tarde. Xa, comecemos primeiro pola perda de sono, a ver se unha cousa nos leva a outra. A ver, cando cree que comezaron exactamente os problemas co sono? Sempre dormir mal. Desde a miña mocidade. Ainda era eu novo, teria 28 anos cando me marchou o sono. E en diante, pois, tampouco foron anos bons. Realmente non teño motivos para merecer dormir ben. O sono non é cousa que un mereza ou non. O insomnio ten causas e pode ter solucións. Lembra concretamente algunha ocasión ou suceso que se relaciona co comezo do insomnio? Pois... Dixo non quería falar aínda. Mais adiante xa veremos. Ajá, volvemos adiante. Non sei se daremos avanzado moito así. A ver, hai uns anos vi un programa na televisión. Vexo moita televisión. Como teño insomnio, vexo moita tele tamén pola madrugada. Vostede non? E de que programa de televisión estamos a falar? Un documental. E vostede vai me preguntar de que trataba o documental. E eu preferiría non falar disto hoxe. Vostede toma nota disto, apunta todo. Fago algúns apuntamentos. E que anotou ata agora? Pode verlo? Faga o favor. Concéntrese no traballo que está a facer e non se ocupe do meu. Xa, pero que é o que leva anotado polo de agora? A ver, home, se queda tranquilo. Insomnio e ansiedade, únicamente. Concéntrense en lembrar o programa que lle afectou desa maneira. A ansiedade, iso é. Pero eu non dixen que me afectase o programa ese. Dixen que me parece que foi a partir dese momento cando empezou o insomnio. Facendo logo memoria cara atrás, pareceme que foi a partir dali. Ben, moi ben. E non me vai dicir tampouco de que trataba o documental. Non ten importancia ninguna. Era un documental. Podía ser ese ou calquera outro documental. Cadrou así? Xa, entendo. Pero de que trataba? De animais? Non. Trataba de cousas de hai anos. De historia? Non. Trataba de cando morreu Franco. Xa sabe, da transición e de todas esas cousas das que falan. Ajá. Vexo que vostede iso non o considera historia. Pero, home, se iso ocorreu hai 2 días, como é que di. Vostede diso debe saber a abondo, non é? Por que o di? Pois porque vostede é unha persoa que xa ten unha idade para ter vivido aquilo, non? Uns anos máis novo que a min, non é? Uns 3 ou 4 anos. É vostede unha persoa con carreira, ben informada, é un intelectual. E digo eu que daquela terá un coñecemento desas cousas. O franquismo, que ten iso que ver co asunto do que estamos a falar, do insomnio? Fáleme dese insomnio. O franquismo. Así lle chaman vostedes aqueles anos. Así é como lle chaman todos os historiadores. Non vou discutir iso con vostede. Supoño que tamén aparecerá así nos encrucillados. Está a burlarse de mí. Non fago burla, non. É unha época histórica moi definida. Unha época histórica moi definida. Como se os anos non fosen sempre iguais. Como se non estivesen feitos todos da mesma sustancia. Os anos fanse todos de días e de noites. Os anos son todos o verán, o inverno, a primavera. Todos os anos chove, hai sol, vai frío, volve chover, neva. De acordo, conforme. O que vostedes chaman o franquismo era un tempo como outro calquera. Como este movimento no que estamos aquí. Como este momento no que estamos aquí. Por min que digan o que queiran, pero non hai aparato que diga que aquel era un tempo feito dunha sustancia diferente a este. Vexo que ten matinado moito sobre isto, pura metafísica. Mas, é que quere dicir cando di vostedes? A quen se refire? E logo non o sabe.
Non sabe de que lle estou a falar. Agarde, un momento. Estame a desviar outra volta. Cando eu lle preguntei polo documental que lle causou perturbación, vostede introduciu ese tema do franquismo. E case o consegue, se non me decato xa me levaba aí, ao que parece o seu terreo. E non é vostede o que quere falar disso, do franquismo. É vostede moi hábil. Coido que non tiven antes nunca un paciente como a vostede. Así que son un paciente. Non faga caso desa palabra. Pareceme interesante esa resistencia súa. Bebo a consulta, procurando axuda, e cada vez que nos achegamos un pasiño, vostede reacciona con enerxía e planta a cara nun terreo que pensa que lle é propicio. Parecelle entón que falar do franquismo é propicio a min e non a vostede. Non son eu que ten que falar diso de outra cousa. Pareceme que vou ter que cancelar esta análise. Vostede non acepta o que supón practicar este traballo, esta terapia. Vostede estáme a desafiar. Semellaba que viña vostede como paciente e non como un inquisidor para interrogarme a mí. Ven como quere que eu sexa un paciente. O que quere é mandar en min, acérteo. Pare. Estáme a facer tolear a mí. Xa ten un problema abondos para que alguén veña e se entremeta na súa vida a través do traballo. Para que ven aquí? Para desafiar a miña profesión? Para desafiarme? Así que vostede tamén ten problemas. Isto non pode seguir así. Onde quere ir parar? De seguro que tamén vostede desafiou o franquismo. Un estudante rebelde, que sí? Vostedes, os intelectuais, sempre andan a encerrar na xente para que se revolva. Volve co franquismo ás voltas. E iso non é. E acúsame de non sei que cousa. Que pretende? Facerme tolear a min? Vostede está tolo. Vaites. Antes díxome que estaba trastornado. Despois que non o estaba. E agora digo que estou tolo. Eu non lle dixen que non estivese trastornado. Só lle dixen que non fose susceptible e que ter un trastorno non é necesariamente ser un trastornado. Agora que, logo de aturar un anaco, porque isto é o que é aturalo, podo dicirlle con seguridade que precisa axuda médica. Vai-me dicir vostede que pida axuda médica. E non é vostede o curandeiro. É porque non quere falar do franquismo. Mire, faga o favor. Dou por concluída esta sesión, se lle pode chamar así. Mágoa. É que unha mágoa. Xusto agora que lle contar unha anécdota. Seguro que lle ia interesar. Entendo que vostede ten interés en contarme algunha cousa. Entendo que veu para iso, non é? Vai gustar. E agora voulle dicir de que trataba aquel documental que vin hai uns meses. Voulle contar de que trataba. Era por mor do aniversario duns fusilamentos. Lembra que no 75 fusilamos 5 rapaces. Dixo fusilamos. Dixen? Sí. Quéreme dicir que vostede é un franquista militante que se identifica con aquel réxime até ese punto. Que punto nin que punto? Déxese de contos, de palabras. Franquista, que é iso? Daquela todos éramos franquistas. E agora todos somos demócratas. Daquela os negros xa nacíamos franquistas e agora nacen demócratas. Iso é democracia, non? Iso son falacias. E dalle coas palabras. Falacia. Argumentación incorrecta. Fraude. 7 letras. Isto non ten sentido ningún. Non ten sentido o que estamos a facer aquí. Nada ten sentido. E por que había telo? Non comprendo o que está vostede a facer esta representación. Porque non me quere comprender. Todos falan. Algúns fan as cousas. Dixen que os fusilamos. Eu formei nun daqueles pelotóns. Non nos matou o franquismo. Éramos 5 pelotóns de voluntarios. O meu pelotón fomos eu a máis outros 9. Non morreu dun cancro. Morreu dos tiros que lle metemos os 10 fulanos que lle disparamos a aquel tipo ali atado e parado contra un muro. Atado e parado contra o muro. Home, claro. É que se non estivas atado, polo carallo había ficar ali diante nosa. Liscaba todo a correr. E dio con ricochineo, con rexoupe. E por que non hai te retranca con eso ou con calquera outra cousa? Eu sei non todo. Cousas que os demais non sabedes. E río de todo. A que mataches un home, que máis ten que faga burla dele? Todo é o mesmo. Na vida estálle todo feito da mesma sustancia. Que pasa? Non me fai preguntas agora? Non ten nada que dicir? Estou sorprendido, recoñezo. Nunca me ocorrera cousa así, non estaba preparado. E sorpréndeme a súa brutalidade, a súa maneira de falar dunha vítima tan cruelmente asesinada polo franquismo. Non matou o franquismo ningún. Matei no eu. Non quero que me esculpe. Vostede non é ninguén para esculparme. Vostede menos que ninguén. Por que eu? Por que eu menos que ninguén? Terei que dicirlo. Terei que llo dicir eu.
Porque vostede era outro da súa organización terrorista. Ele morreu e vostede non. Mais eran da mesma organización. E foi vostede quen o captou para a organización. Tanta culpa tiña ele como a vostede. Vostede máis. Pero vostede que di? Dame noxo. De que culpa me está a falar? De combater contra o franquismo? Onde obtivo esa información? Quen é vostede? Un canalla. Agora chámame canalla. Que nos coite. Combater contra o franquismo. E digo todo orgulloso. Como se fose unha guerra e estivese nas trincheiras como os soldados. Se foi unha guerra, daquela tamén eu loitei. Só que non é o exército contrario. Se hai culpas, habrá nos dous lados. Non acepto discutir sobre o franquismo neses termos. Culpas nos dous lados. Eu non teño por que escoitar estas cousas. Pídele, por favor, que serga do sofá e marche. Non lle cobrarei a sesión porque isto non ten nada que ver co que facemos aquí normalmente. Ai non, é logo aquí que é o que fan. Andan a brincar. Isto é unha brincadeira. Eu falo de cousas serias. E vostede altérase todo. Iso non son cousas serias, son cousas terribles. E vostede fala delas de forma trivial. De que quere que falemos? Do franquismo? No, eu non pronunciei a palabra franquismo. Eu quería falar dos meus problemas. Levo moito tempo sen dormir. Desculpe, pero síntome impotente. Non podo seguir con isto. Así non hai terapia posible. Xa, impotente. Moi interesante. Non tire vostede conclusións que non corresponden. Refírome a miña incapacidade para establecer un entendemento con vostede. O problema está en vostede. Claro, teño un problema. Por iso vim onde vostede. Informeime e dixarme que era vostede moi competente nestes temas. É catedrático de universidade, nada máis. Xa, decátome de que se informou sobre min a base de ben, de aspectos profesionais e de aspectos da miña vida privada. Que outro me sorte realmente? Xa llo dixen. O mesmo polo que veñen os demais. Teño un problema e procuro solución. E vostede é unha autoridade no asunto. Publica libros, está na dirección da Escola de Analistas. Por iso, sei perfectamente que non se dan as bases para unha análise e asegúrelle que tampouco para unha curación do seu trastorno se non cambia esa actitude hostil. E vexo que non pode cambiar. Claro. As autoridades non gustan de ser desafiadas. Mas vostede antes non facía así. Vostede antes desafiaba as autoridades. Cando o franquismo, refírome. Xa me entende. Cando vostede era o xefe da célula en que estaba encadrado aquel rapaz que fusilei. Fusileino, sí, contra o muro, mateino. Quere que marche? Ainda quere que me ergue e marche? É o que ten que facer. Isto é intolerable. Raites. Se lle faltei, pido desculpas, Digo yo de todo o corazón. O que ocorre é que non aturo as hipocrisías. Está a chamar hipócrita. Non, home, non. Agora é vostede o que está susceptível. Somos persoas adultas, non rapaces. Podemos entendernos. E faleille dunha cousa da que non falo con ninguén. Que quere? Que vai a falar con cura? Que lle había dicir? Que pretendo que me absolva. Pedirle unha penitencia a cambio dun Ave María e un credo e máis un Santo Rosario. Non foda, home, non foda. Non vou á misa e non me confeso. Non quero ser absolto. O que fixen non pode ser desfeito. Tiña entendido que aquí se pode falar destas cousas como persoas maiores. Falou diso, de cousas terribles dun xeito intolerable. Como lle dixen antes, se eu formei voluntariamente no pelotón de fusilamento, non é de esperar que fale diso con respeto. Comprendo? Se mesmo estábamos todos bébedos, non sei nin como acertamos a dalle. Tamén nós pasamos a noite en vela, dalle que dalle ao coñá. Non é como disparar a un pau. Mire, voulle dicir a verdade. Nin quixo que o atasen, nin que o vendasen. Estábame a ollar cando lle disparei. Prefiro non saber eses detalles. Revolve-me o estómago aínda hoxe. Era un camarada. É vostede tan delicado. Non empece. Entón ese documental agudizou o seu trastorno, o seu insomnio. Algo que quererá dicir que me afectase. Así é todo, aínda que sexan unhas horas algo dormirá. Soñou algo en particular aquela noite ou calquera outra noite posterior? Alguna cousa en particular que teña relación con iso? Non. Hai algún soño do que queira falar? Pois sí, señor. Soñei varias veces cunha cousa que me incomoda. Cando soño con ela, sinto que me falta o ar. Me acordo, e entón acordo. Soño que me achego ao espello pola mañá para facer a barba. E cando vou estender o xabón pola cara, mírome e non me recoñezo. A ver como lle explico. A cara aparece no espello. A cara que aparece no espello é a miña. A que teño agora, con bigote e todo. A que vostede me ve.
Mas eu sinto que esa non é a miña cara, e iso faime sufrir enormemente. Xa lle digo, falta moar e entón acordo. O que diga aquí é como os presos cos seus abogados, non? Segredo profesional. Isto non ten nada que ver con presos e prisións, mas é certo que estou obrigado polo segredo. Ás veces choro. Dame por chorar sen saber por qué. Vou é que adoita ocorrer cando estou só na cama. É normal, é un ser humano. Chorar máis ou chorar menos é algo común na vida dos seres humanos, non só na infancia. Pensaba logo que non sou un ser humano. Porque lle dixen que Frill era un home. Non dixen iso en absoluto, e prefiro non falar diso por agora. Pois, por hoxe pareceme que xa rematei. Van alá 55 minutos e daremos por terminada a sesión, non lle parece? Son eu que indican cando remata a sesión, non o reloxo, nin vostede tampouco. De acordo, non quixen ofendelo. Non reparei que xa na súa hora, nada máis. De todas maneiras, teño... Que marchar. Traballo xa na punín agora. Non muda hai moitas cousas que por orde. Non digo que facer a revolución... Non digo que de facer a revolución. Iso é cousa de intelectuais. Eu era pobre. Quen é vostede realmente? É unha boa pregunta para facer ao psicólogo. Son un que chegou e entrou pola porta. De que inferno sae vostede? Isto que é unha tentación? Vostede é algún tipo de Mefistófeles? Tentador de falo. 12 letras. Sabes toda canta literatura hai? Iso de que é unha obra. Vaya a merda. Cando saia non lle paga a secretaria, non lle pida vez para outra sesión. Dada a relación que establece comigo, dado o seu pasado e como me implica a min, non existen as bases para un labor terapéutico. Procure solución aos seus problemas no outro lado. Anda, a merda. Vaites coa conciencia profesional. Nega má a súa axuda. É que non me vai receitar nun remedio. Procure a mellor nun psiquiatra. Chama. Teño que atender esta chamada. Marche, faga o favor. Eu non debería ter apagado o Teléfono na consulta. Espero unha chamada importante. Meu pai... Quen chama? Son fillo. Que quere dicir? Deixe de dar voltas polo despacho. Dixenlle que xa rematou a sesión. Faga o favor de marchar. A súa nai, quen chama? Iso non lle importa. Faga o favor. Vale, vale. Xa marcho. E non volvo a aparecer pola miña vida. Ei, non cerre a porta desa maneira. Será cabrón? A falta de fotografía. Rouboume unha foto. Agarde, xa marchou. Será cabrón, fillo da puta. E non me roubou unha foto. É a estilográfica. Digamos que isto foi unha encerrona en toda a regra. Ou non. Foi todo xurdiu dun festival de Cans. Había algo de alcohol por medio, pero nun momento de certa serenidade, non sei, eu máis uns cuantos dixemos a Suso, habías de escribir algo así para nós. Somos da tele, pero tamén nos gusta o teatro, pensábamos algo máis de comedia, pero Suso, como xa tiña cousas, dixo, bueno, vou aproveitar que era a que teño, non é para perder o tempo. Isto dixo eu, Entón, pois, bueno, pois empezou a darlle voltas, xa as tiña dadas, doulle máis, empezou a escribir negocios de familia, que é unha maravilla, o que pasa que a min queda algo grande. Entón, é un gran texto, como veredes, cando poidades ler, ver representado, espero, pero eu vexome algo novo para o personaxe que ele me propoñía, porque, bueno, hai que ter algo de vida vivida para contar certas cousas. Suso di que son bo actor, pero, bueno, penso que é porque nos caímos ben, entón, pois, non sei, quen teña a sorte de botarlle man e dente a este texto, pois, disfrutará moito. Se en 10 anos, pois, igual xa estou en edad, pero non sei, foi un bo cruce de camiños, fémonos máis profundamente gracias a isto, e penso que é o mellor que saquei de toda esta experiencia, aparte de que é un gran texto. E nada máis, moitas gracias, Suso, sobre todo pola dedicatoria. O texto do que limos un pedazo, unha escena nada máis,
Un texto que se me quedou hai anos cando cerrei os proxectos que tiña en marcha naquele momento, empezados, deixei quedar esas cousas, deixei quedar esa vida, parei. Este era un deles. O que acontece é que é un texto que enlaza tamén un momento da vida personal miña, unha altura da vida, na que volves a elaborar, a darlle voltas á primeira xuventude, e tamén é un momento da vida social colectiva na España toda, xa non falo na Galiza, na España toda, é un momento no que se está a revisar o pasado reciente e as bases do pasado, do presente que temos hoxe, que foi aquel momento, aquel tránsito, aquel final do réxime de Franco e o paso á democracia e como se creou a democracia que actualmente existe. Entón, estánse a revisar esas bases todo o mundo dunha maneira ou doutra, é un debate social, máis alá dun debate político, e tamén é un debate, é unha reflexión das nosas propias vidas, un facer unha elaboración. E xa digo que no meu caso foi un proceso moi acentuado por unha serie de cousas. Entón, o tema está aí, non? Este volver a un momento que non ninguén quere tocar, que o final, estes anos finais, desde o ano 72, 73, 74, 75, 76, son 5 ou 6 anos moi duros, moi feos, enormemente feos, cheo de cousas terribles e feas, desagradables, que ninguén quere tocar e que son realmente as bases da vida que temos hoxe. Máis ben o que son as bases, o ocultamento, a negación, o esquecemento deses anos das cousas que ocorreron. E unha delas foi este episodio deses 5 mozos relacionados con delitos de sangue. É un tema no libro, no texto, non quixen quitarlle ferro a nada, é un tema complexo, matar é algo moi complexo, é moi simple, matar é moi simple realmente, pero pode ter unha dimensión psicolóxica e social moi complexa. Entón é un tema que ten relación realmente coa miña vida, un momento que para min é fundamental, fulcral na miña vida personal. Entón entra dentro desa época na que como escritor estou elaborando moito a miña propia memoria, ten relación co libro anterior, que era un libro xa onde facía un traballo de elaborar a memoria familiar, unha parte da miña memoria familiar. Entón realmente doume conta que ten relación cunha parte, cun momento que vivo eu particularmente. Logo o texto pensei no primeiro para a obra teatral, directamente para unha obra teatral. O que acontece é que, polo medio, efectivamente, eu tiña unha encarga dun actor amigo, que é Manuel Galeana, que quería que lle escribise unha obra, xa hai bastantes anos. Entón dixen, bueno, pois isto, a ver se a Manuel lle vale. Logo encontro un día con Federico e con outros máis en Cans, efectivamente, e Federico ti beberas aquel día. Entón, non sei, que eu notei que así entre os dous había un alento de alcohol. Non sei se era o teu ou era o meu. Bueno, entón, aquela noite, pois, apalabrei co Federico facer algo. Pero esquecín, e dali a 2 anos tropecei aí no preguntoiro con el, e dime que lle debía unha comedia. E eu dixen, non me acordaba, e debo unha comedia, porque pois prometeches unha comedia. Entón así foi a cousa que dixen, bueno, pois entón teño que volver a mirar a cousa. E finalmente o texto que elaborei non podía ser unha comedia, era un texto moi duro, como é este, cheo de ambigüedades e de voltas, pero un texto duro que plantexa cousas duras e complexas, e non é comedia ninguna. Logo, por outro lado, tamén é certo que di Federico que el vese como actor novo para os personaxes, persoas que vivisen isto para que vexamos nun escenario isto encarnado, que poidamos creer, pois efectivamente ten que ser actores e actrices que representen unha determinada idade. No caso dos actores, ao redor dos 61, 62, 63 anos, 24, 65, por aí, máis ou menos, e por outro lado, a actriz, pois, teria que ser ao redor de 70 ou 70 e algo, non? Entón, pois, efectivamente, ti non podes facer nin o da actriz, tampouco, nin o paisano non te ves, e é normal. De todos modos, para min,
poñer o texto en relación co Federico era porque eu estou convencido, hai moitos anos, díxenche, non sei se te acordarás, que apetecíame escribirche unha serie de policíaca e que ti farías de policía. Díxenche. Bueno, porque eu desde que vin a Federico por primeira vez na pantalla, efectivamente, el mostra de un modo evidente a vis cómica que ten. Ten unha vis cómica enorme, unha capacidade enorme de comunicar e de crear comicidade. Mas eu tamén din que non era un actor de o que se chama como se chama iso, un que fai sempre o mesmo papel. Iso ten un nome. No, encasillado non. Encasillado é a consecuencia. Bueno, tal que ten. Entón, non era eso, senón que evidentemente era un actor complexo e que tiña todos os resortes. E os resortes dramáticos e tráxicos. Estou convencidísimo. Entón, pois, para min a tentación era convencelo para que fixese, construíse un personaxe cargado que levase dentro un inferno. Ese era o desafío. Eu sei que o pode facer. Outra cousa é, efectivamente, o problema que se lle plantexa de ser capaz ou non de representar unha persoa 15 anos máis vello da idade que ele ten cronolóxicamente. E mesmo tamén como ven en día con certas experiencias, non? Pero, bueno, as experiencias, iso é o actor quen construe, quen crea as experiencias dentro, non? E, bueno, pois son 3 textos, o libro que fixen, pero xa digo, naceu alrededor dese texto do que leímos un pedazo. Teño aquí sentado, que foi o meu editor do libro, que tamén sabe algunhas cousas de como naceu. O libro é moi breve, o libro ten 3 textos. Hai un terceiro texto titulado Insomnes, que ti escribeches en un momento determinado, probablemente a principios de 2000 ou por aí, gobernaba Manuel Fraga, me parece, en aquel momento. E é un texto tamén que fai en relación ao momento da nosa memoria, pero máis próxima. Pero unha memoria que tamén temos que construir. E despois, entre esos dous textos da memoria, metiches ese outro que é moi... un texto que é Auga elevada, que é un texto de fluir, é un texto que nos leva. Cal é a razón, digamos, desta estructura que me parece moi original, entre os dous textos da memoria e ese outro protagonizado pola Auga? Ben, efectivamente son 3 textos, son 2 textos moi ligados á memoria, tanto a miña memoria personal como a memoria colectiva. Este é máis o outro texto final, que efectivamente, como ben dís, é certo, nace tamén dun momento tamén na miña vida, un episodio da miña vida, un episodio da vida colectiva. A finais dos anos 90 tive un tropezo realmente con Manuel Fraga Iribarne, un tropezo forte, que para mí foi moi importante, moi decisivo en moitos sentidos. Profesionalmente afectoume moito e personalmente afectoume moito tamén. Entón, escribín este texto como unha vinganza, realmente, literaria. O que acontece é que sobre Fraga propuxéronme varias veces escribir unha biografía, nunca quixen, por non dedicarlle o tempo da miña vida, ainda que considero que sí que é un personaxe que dá para ten un fondo literario. O que fixen foi con este texto, inspiroume el, pero non foi tampouco foi literal. O que quixen foi ese enfrontamento imaginei a unha especie de non sei, eu imaginei primeiro a unha especie de ogro, dun home que tutela con voracidade, con un modo absoluto as vidas dun país, dun pequeno país, e imaginaba de madrugada, na madrugada un home que non dormía, tutelando. Tamén enlaza con unha figura que algúns podemos lembrar que era o que dicía Arias Navarro, aquella lucecita del Pardo, tamén, que dicía. Entón, xuntei ogros en un texto moi literario, Fraga Iribarne non tiña ao mellor, aínda que, algo tratei, coñecino, xa digo que é un personaxe que eu non minusvaloro
na súa dimensión. E ademais non puiden minusvaloralo porque fíxame moito dano, realmente, bueno, en fin, non podo minusvaloralo. Pero deu-me inspirou aquel texto, que non sei se ten moito valor ou pouco. Eu publiquei no seu día en internet, houve un momento no que me sentín que o único sitio onde podía quitar os libros, que afortunadamente tiven editores que nunca me fallaron, e aos que lles teño lealdade porque eles escriberon a min cando me facía falta, pero fora dos libros houve momentos en que entendín que non tiña onde escribir en internet. Este texto publiquei en internet. Logo traducino ao castellano e foi editado nunha revista chamada Lateral, xa desapareceu, e do ano, creo que foi publicado no ano 2001. Recuperei no este libro porque penso que viña moi ben, porque en primeiro lugar, porque perdo moitas cousas, esquezo as cousas, esta recuperei, nada me pena, pero que ademais tiña en común con este texto primeiro e con outro texto intermedio, en que son textos ou teatrais ou para teatrais. Son textos escritos para a voz humana, para a voz, para ser pronunciados por autores ou actrices. E logo no medio puxen un texto que tamén foi unha encarga, e é un monólogo dun vello desmemoriado na Fonte dos Cabalos, aí ao lado. Entón, eu para min as estampas santiaguesas, unha estampa santiaguesa para min justifícase sin máis. É dicir, para min a nosa cidade é como dicilo, é unha desculpa para escribir, é unha desculpa para falar, para escribir. Entón, encargaronme unha empresa de Barcelona, a verdade que daquelas, vou contar como é, ainda que non queda moi ben, e non vou quedar moi ben, pero bueno, non vou quedar moi ben, xa me día editor. Vou facer a miña especialidade que é quedar mal. Isto foi que unha empresa de Barcelona chamaronme para que escribise unha cousa sobre a auga. Entón eu dixen, mire, non, eu agora xa non traballo neso, dedícome a outras cousas, a verdade non teño tempo na miña vida, e agora xa non teño ansia, nin teño tempo, nin me dedico a eso e tal. Entón a continuación dixeme, mire, trataríase de escribir isto e pagaríamos isto outro. Entón inmediatamente dixen, bueno, cantas páxinas queréis que escribir? E foi así. Non foi motivación artística ninguna. Claro, eu entendín que era un bom momento, efectivamente, para un reto literario. O conto é que fixeno do mellor modo que puxen, además disfrutei, e saiu un texto moi lixeiro, como corresponde a un tema como era a auga desbordada, a auga que corre, cousa así. E xa digo, leveino ao meu lugar, que é esta cidade miña, e estes lugares que me son tan personais, tan particulares, tan domésticos. E entón o libro ten ese carácter, basicamente, son textos todos escritos para a voz humana. Podíanse ter representado, pero eu sigo sendo ainda un autor que fabriqueime cando me imaginei como un autor de libros, unha obra literaria, unha serie de obras, obra 1, obra 2, obra 3, libro 4, libro 7, libro 10, libro 15. E este libro tamén o concibo como parte dunha secuencia de libros. Son un autor de libros. Non son un autor de obra. Escribo libros, entón ao final hai libros.